Lectura do Santo Evanxeo segundo San Lucas. Entón voltaron os 72 moi contentos dicindo: Señor, aínda os demos tamén se nos someten no teu nome. El replicou: Eu vi a Satanás caendo do ceo como un rayo, porque os dei poder para pisardes cobras e máis alacráns, e poder sobre toda forza inimiga, e nada vos fará mal. Con todo, non vos alegredes de que os espíritus se vos sometan. Alegradevos máis ben de que os vosos nomes estean escritos no ceo. En aquel momento exclamou cheo de gozo do Espírito Santo: Bendito sexas, Pai, Señor do ceo e máis da terra, porque lles agachadores estas cousas aos sabios e prudentes, e llas revelaches á xente humilde. Sí, meu Pai, bendito sexas por xe agradar iso así. Meu Pai, ensinoume todas as cousas, e ninguén coñece o Fillo a non ser o Pai, nin coñece o Pai a non ser o Fillo, e aquel a quen o Fillo illo quiera revelar. E volvéndose os discípulos, díxolles aparte: Venía aos ollos que ven o que vos vedes, porque é ben certo que moitos profetas e reis arelaron ver o que vos vedes, e non o viron, e oilo que vos oídes, e non o oíron. Palabra do Señor. Os nomes escritos no ceo. A enorme popularidade de San Francisco de Asís, as películas, os libros, as florecillas, fixeron que, ás veces, se cimentalice un pouco a súa figura. O home que fala cos animais, que doma ao irmán lobo, que se dirixe á lúa, á auga e ao sol como irmáns, resulta simpático e un xisco demasiado doce. Quizá, no proceso de difundir esa figura, podamos esquecer o que ten de heroico na súa extrema pobreza. As persecucións desde dentro e desde fora que sufriu. O seu enorme traballo sacrificado e xeneroso de levantar a Igrexa. O escándalo que puido producir, a dureza da súa vida. Hai quen quere entusiasticamente seguir as súas inspiracións sobre a creación e a natureza, pero non está tan claro que desexen abandonar os seus pequenos ou grandes luxos. Ir suavemente e silenciosamente pola senda de construir a Igrexa é prácticamente imposible. Hai moito traballo, moito conflito, moita abnegación. É verdade que o Evanxeo de hoxe si se fala do pequeno e do sinxelo, e, por suposto, con toda razón e toda verdade. Pero o pequeno e o sinxelo significa renunciar ao propio nome, ao prestixio, á soberbia, ao propio engrandecimiento e a todo narcisismo. Por iso, o mesmo pasaxe do Evanxeo lembra: non vos alegredes de poder domar serpes ou saír inmunes dos perigos. Non pensedes que os prodixios que se poden realizar na vosa vida sexan posesión vosa. A pobreza extrema tamén se debe mostrar aí. A vosa alegría, máis ben, debe vir de que os vosos nomes están escritos no ceo. E quizá aquí estea a maior humildade e pequeñez, en aceptar que o meu nome non o escribo eu mesma no ceo, senón o Pai, en darse conta
de que todo o grande, o bo, o sabio, e mesmo o sinxelo, ven duña mesma fonte e non de nós mesmos. A alegría ven desa misericordia de Dios de elixirnos, chamarnos, recibirnos, aceptarnos e inscribir os nosos nomes no ceo. E a ese enorme privilexio respóndese co traballo, o desprendemento total, a paz fronte ao conflito e a entrega. Comentario feito por Carmen Fernández Aguinaco.